Un ano máis o Paseo de Alxés, preto de Lisboa, celebrou un dos festivais máis agardados do verán, o indispensable Optimus Alive. Máis de 50.000 festivaleiros achegados dende 50 países diferentes, entre eles moitos galegos, ateigaron a Xies cada un dos tres días dos que se compón o festival, un día menos do que durou o ano pasado. Ademais, este ano colgouse o cartel de non hai billetes con máis dun mes de antelación para a última xornada, na que tocaban os británicos Radiohead. O inmenso recinto que alberga os tres palcos foi escenario unha vez máis dun ir e vir de miles de festivaleiros ansiosos de gozar do mellor cartel de todos os festivais, como di o seu propio eslogan. Este ano a primeira xornada presentou unha decepcionante volta aos escenarios dos Stone Roses, que foi compensada coa espectacular posta en estea dos franceses Justice. Na segunda xornada o prato forte eran The Cure, que non decepcionaron nin aburriron nun directo de 3 horas de duración, onde repasaron o mellor da súa extensa discografía. Pola súa parte, a banda do barrio londiniense de Brixton, Morchiva, serviu de grande substituto para a repentina baixa de Florence and the Machine. A terceira e última xornada colleu o directo máis agardado, o de Radiohead. Xente entregada é un concerto máis que sobresaínte para pechar con grande éxito de público e organización unha nova edición dun festival con máis de 40 actuacións en directo. Moi atentos os galegos festivaleiros porque, segundo dixo a organización, o ano que ven tamén haberá Optimus Alive.